Carlos Bernárdez e Xosé Ramón Mariño recollen en Bestiario en Pedra a simboloxía das esculturas. Os autores presentaron o seu libro no Museo do Gravado de Artes. A programación cultural foi unha das protagonistas do mes de xuño en Ribeira e o venres viviuse unha nova presentación literaria. Carlos Bernárdez e Mariño Ferro afondaron na súa obra titulada Bestiario en Pedra, animais fabulosos na arte medieval galega. Nel explican o significado e a simboloxía das esculturas de época medieval moldeadas con formas de animais ao longo de toda Galicia. Un guerreiro mata a un señor, o amo do can, e o can queda aí, e cando veñen outros e queren levarse o cadáver, o can atácalles. Por eso o can nos sarcófagos, como símbolo de fidelidade. Non é só unha fidelidade a esa persoa, é para recordar que esa é unha virtude que temos que ter todos, non? É a fidelidade. Vedes nos sarcófagos, normalmente aos pés, pero neste sarcófago que supoño que coñecedes, e se non debiades, porque é fantástico este de Betanzos, precioso, pois aí temos o can tamén. Figura do can que aparece representado de diferentes formas para amosar a fidelidade na meirande parte das mesmas, aínda que tamén pode facer referencia á envexa ou á preguiza. A veces, é como nas metáforas, a veces van o obxecto e o seu significado nunha metáfora, e nos símbolos tamén, pero é raro. O que ten que facer o que escoita ou ve o símbolo é interpretalo cos seus coñecementos, co que lle transmite a tradición, e vendo o contexto e coñecendo os animais e todo, sabe de que están falando. O escritor especializado na antropoloxía de Galicia puxo máis exemplos para explicar a linguaxe, os símbolos e as metáforas que se interpretan nas pedras. A abella simboliza a castidade, e por qué? Porque decían que a abella non se reproducía sexualmente. E as abellas que les vían, que son as obreiras, efectivamente son asexuadas, pero a raíña sí que se reproduce sexualmente. E outra cousa era que pensaban, non decían a abella, decían que era non a raíña, sino o rei. Non entendían que a xefa dunha colmea podía ser unha femia. Entón, imaginaron que era un macho. E afundou en lugares onde se poden atopar estas creacións, como a Catedral de Ourense, a de Santiago ou San Francisco de Ourense. Mariño precisou que no mundo simbólico hai tamén sinónimos. Pouca xente hoxe, aínda os cristiáns crentes habituais que van á misa e demais, poucas veces teñen conciencia de que hai moitísimos animais que representan a Cristo. O año, sí, pero xa é unha cousa automática, pero resulta que hai moitos animais que representan a Cristo, son significantes de Cristo. O máis coñecido é o año. Digo isto porque despois vamos a ver outra cousa, o pelícano que acabamos de ver, pero hai cantidad. Aí temos o año que representa a Cristo, durante moitos séculos non se representaba a Cristo na cruz, poñíase un año, non gustaba ver a Cristo aí sufrindo. O tenente de alcalde de Ribeira, Vicente Mariño, enxalzou a finalidade que ten para as persoas interesadas na Idade Media e para os lectores, para que poidan entender a súa simboloxía. Nos sirve para que comprendamos el poder de la imagen en la Edad Media y su valor simbólico no fácil para los espectadores de hoy, como vimos en las explicaciones, como ha quedado manifestado por los autores, tanto Carlos Bernárdez como Xosé Ramón Mariño. Desde el Concello de Ribeira, solamente decir que actos como el que estamos hoy, que se celebra en el Museo de Gravado, que venimos muchísimas veces, sin lugar a dudas contribuye una vez más a la labor de custodia y difusión de nuestro arte en la comarca, en el Barbanza. No acto de presentación que se desenvolveu no Museo do Gravado de Artes participaron tamén Carlos Bernárdez, coautor do libro, e María Jesús Blanco, presidenta de Barbantia.